O entroido é a época onde se cumpren todos os soños, onde todo o mundo pode converterse nun animal, nun policía ou no protagonista dun videoxogo, serie ou película. O entroido é unha festa na que todo o mundo desfruta, dende os pequenos ata os maiores, aínda que tamén é un momento no que o disfrace supón máis dun quebradeiro de cabeza para algún. Por iso, os que teñan que mercar o seu disfrace a última hora, estade ben atentos a esta pequena lista. A tendencia de carnavales vai por momentos, o sea, os rapaces ahora están coa Casa de Papel e Fornai. Os animales é o que máis se vende, sigue sendo un clásico de toda, desde fai moitos anos, porque os animales son moi cómodos para eles. E a Casa de Papel ven sendo así que é unha funda, entón os rapaces, iso claro, é moi cómodo para salir. Películas, series y juegos, como Fortnite, Mario también sigue siendo referente, La Casa de Papel, Harry Potter, El cuento de la criada, Juego de Tronos, ese ahí también muy bueno, así todo, series. Y luego Marvel siempre. E para os máis clásicos, un bo disfrace de pirata nunca falla. Policía, militar, pirata, es un clásico, además aquí en la ciudad hay la fiesta pirata el martes, con lo cual es algo que siempre se vende. Y después vaquero, indio, los clásicos. Y animales. Sí, y animales, los de siempre, los de toda la vida. O comercio local está sufrindo moito a aparición do mercado online. Sen embargo, as tendas máis populares nestas datas, como son Partifiesta ou Novas, seguen manténdose ao pé do canón. Se nota un poco, porque es verdad que además, sobre todo las páginas que nosotros mismos tenemos la propia, hay muchísimos disfraces o complementos exclusivos web, entonces que solo se pueden adquirir si es por web. Algo se nota, sí, la verdad, pero bueno, seguimos aí luchando. Puximos moitísimo é o asiático, que non é que sea máis barato, que non é o caso, porque a xente está moi centrada en que, porque os asiáticos quedaron con todo a cende toda a vida da que había antes. Non é que sea máis barato, metémolo na cabeza, porque ti vas a facer unha comparativa e non é así, porque nós a fixemos, e moitos os que temos este tipo de establecimentos, si fixémola, e non hai unha... Si é máis barato, como todo na vida, é que non é bo. Co disfrace mercado, agora solo queda unha última cousa. Pois a ver se hai suerte non chove, e nada, pouco máis, pasalo ben, como todo o mundo, supoño. Sí, tiene buena pinta, yo pienso que sí, que acompañará el buen tiempo. Moita felicidade e que todos lo pasemos genial. E que o tempo acompañe, non? E que o tempo acompañe, que non chova. Pois xa o sabedes, se o tempo o permite, non vos esquezades do máis importante do entroido: bailar, cantar e pasalo ben.